que non deberlle nada aos persoeiros públicos. E non hai cosa que máis me guste que é ver a conselleiros pasear agora por camps e non ter que decirles nada para que despois se acorden de ti a hora de pedir unha subvención. É mellor decirles, me importas un pleno, tío. Eu vou seguir facendo o meu sin cartos públicos. E a xente dase conta tamén de que hai propostas que están feitas en cartos públicos e son necesarias e vamos a apoiar. Non sei se sabedes, eu montei a revista Retranca no ano 2007, cos meus aforros, e xusto cando Zapatero decía que non había crise, cabronazo, non eches avisado. E a pesar de moitos bretes e moitas zancadillas, a Igrexa censurounos un número, Vitrasa censurounos unha publicidade de 1 millón de pelas que lles paguei os cabronazos e non me deixaron sacar, e incluso a crise levouse por diante a nosa distribuidora e estuvemos 4 meses sin poder sair á rúa. Pero a pesar de todo, seguimos vivos. E a pesar de todo, eu sigo contentísimo de ter sacado 34 números sin cartos públicos e ca única e inestimable axuda dos lectores. E ao final a xente dase conta desas cousas. Por qué? Porque é a única maneira de poder poñer nunha portada a Feijó empalmado enriba dun armario follándose a Galicia e dicindo, a ver, galegos, facede fillos que ata teño que facer polos eu, non? Ese tipo de cousas solamente poden salir sin subvención. Y... non é porque Feijó non queira salir nunha portada empalmado, sino porque a miña polla é máis grande, ¿no? Entonces quitarache a subvención si o ridiculizas niso. E tamén darnos de conta de que hai moitos temas tabús. Moi pocos medios de comunicación falan mal de moitas cousas que nos estamos cansos. Moi pocos medios de comunicación falan mal da visita ao Papa con cartos públicos. Falan mal dos recortes na educación e na sanidade, ou falan mal do dispendio que se está facendo na Cidade da Cultura. E eu dime conta, levo moitos anos traballando na prensa, ou uns 12 anos traballando na revista El Jueves, e dime conta de que en Galicia necesitábamos unha válvula de escape. Necesitábamos un sitio onde poder falar das cousas que falamos no bar e poder poñer a parir os políticos que están subvencionando todos os xornais e, pois, digamos, manipulando a opinión pública, ¿no? Grazas a Deus temos internet, e temos os foros, e temos a chuza e os meniames e todas estas cousas e o Facebook que nos permiten, pois, reaccionar a tempo e enterarnos de moitos dispendios económicos que están facendo as nosas costas. E eu creo que é necesario que haxa máis plataformas dese tipo. Incluso sería necesario que xa que na TVG non hai un Polonia, non hai un programa onde se poña a parir os políticos, pois a mellor había que facer en internet. E a mellor había que intentar poñer a parir os nosos políticos, que eu cada vez que falo cos meus amigos de Cataluña que se queixan dos políticos que teñen a lá, decían, joder, macho, pues, si ves a Galicia, tío, que nin carisma teñen. Porque fixeron a Fraga cojonudo, xa. O sea, xa dices, Dios mío, é que a dereita de Fraga era de esquerdas, non? Claro, ese tipo de situación solamente das conta cando empezas a compararlo co que hai fora. Dádenos de conta, os vascos, con la ETA y todo, con las bombas y todo, teñen un programa no que se poñen a parir hasta los de la ETA, pero aquí no. Aquí non podemos poñer a parir a ninguén. Aquí temos que ter cuidadiño, non vayas a que nos quiten a subvención. Por iso, o noso gran problema é vivir tan amarrados a que nos den cartos públicos. Os cartos públicos que veñan si os queren dar, pero non fagamos as contas con iso de antemán. Que temos creatividade de sobra, unha mostra, o Festival de Cans,
que vamos, eu creo que é a primeira vez que vexo a todo un pobo volcado en cultura, e eso realmente é o pobo galego. O pobo galego é tirar polo seu e apostar polo seu, aínda que non reciba nada a cambio, que no fondo sí que o recibe, recibe pois, algo que nunca o faría unha institución pública, e sobre todo, o máis importante é facelo sen esquecer as nosas raíces, que agora é moi importante, non? Falase tanto de das novas tecnoloxías, do futuro, dos nosos nenos, da educación, etc., pero non podemos esquecer que agora que teñen os políticos a palabra de crise na boca e a tixeira na man, non podemos esquecer de que non estaríamos onde estamos sen a nosa lingua e sen a nosa cultura. E sen iso, somos uns máis do mundo. Somos diferentes. E por ser diferentes, pois temos que tamén demostrar que podemos facer cousas distintas. Ser diferente non é malo. Caixeta antes falaba de que non era nacionalista. Sinto contradecir, eu sí. Son nacionalista porque considero que non é malo ser nacionalista. E non é malo querer aquelas cousas que se criaron, que te fixeron ser dunha determinada maneira, e te formaron como persoa. Eu estou seguro de que se vivira en Madrid, en Barcelona, no País Vasco ou en Sevilla, non sería igual que son agora. E non teria a mesma relación nin cos meus paisanos, nin ca cultura que me rodea. Co cal, bueno, pois, alá cada quen co que queira ser, pero eu defendo ser galego e pensar como galego, falar como galego, mexar e cagar como galego, porque eso tamén é importante, non facemos o mismo. Non, os galegos cajámonos máis nas cousas. E iso é un dereito. Tanto que se fala das libertades, pois é un dereito. Comparto que tamén haxa xente que non o queira ser, porque eu creo nas liberdades e creo que cada un ten que escoller onde quere estar. E bueno, eu o que sí que me gustaría para rematar decirvos é que me encantaría volver aquí de velliño como espectador a ver curtas xa non dos cineastas famosos que están aquí, que, bueno, por idade, moitos deles pois non estarán, pero sí que estou seguro de que moitos dos que estades aquí pois faredes películas, estou seguro, ou intentaredes facer curtas, e me gustaría vir a ver as vosas curtas, porque, repito, bro, o cinema é de todos, a arte é de todos, e quitados da cabeza ese problema que é unha cuestión de clases, e ven todo pois, da Edade Media, na que solamente os que tiñan cartos tiñan cultura e tiñan acceso a arte. Agora temos acceso a arte todos. Co cal, non necesitas nin ser un iluminado, nin ter milleiros de cartos para dedicarte ao arte. O arte forma parte das nosas vidas. E cando comprendamos iso, eu creo que o noso mundo vai ser moitísimo máis vivible, moitísimo máis cómodo para vivir e moitísimo máis interesante. E a xente máis consciente das realidades que xa se rodea. Porque un problema que ten esta sociedade é que ve a Belén Esteban. E un problema das nosas sociedades é que pensa que Belén Esteban é o camiño a seguir. E se emociona con Belén Esteban. Pois non, Belén Esteban non é o camiño a seguir, sinto moito. Eu creo que ese é o camiño que queren que sigamos para que sigamos aborregados. O que deberíamos é cambiar de unha puñetera vez as CLPs. E, señores, señoras, se a tele é aburrida, a tele é un coñazo, na tele non botan nada interesante, se ao final por que nos baixamos pelis? Porque non as botan na tele como deberían.
Co cal, bueno, vivimos no século XXI, hai que inventar outra maneira de comunicarnos. E así como se inventou Facebook, pensemos en maneiras alternativas de ver e de coñecer a realidade e de informarnos. Isto está tamén, está mal que eu diga eu que traballo nun xornal, pero eu non leo xornacho. Eu me meto en internet. Porque a día de hoxe, por agora, por Madeira, é o único sitio onde aínda podes ver distintas opcións e moita liberdade a hora de falar. Nos medios de comunicación, o único que ves é cantos anuncios de publicidade che pon un partido político ou alguén que está ligado a un partido político. E eso é o peor que nos pode pasar como sociedade. Así que, bueno, intentemos cambiarlo todo, entre todos, e eu creo que facendo cultura é a mellor maneira de cambiarlo. Sendo todos conscientes de que nós somos os que podemos cambiar o mundo. E parece xa que estou aquí facendo un rollo de 15M, máis que... Pero que no fondo, de verdad, eu creo que este festival existe porque o mercado non deixa pasar pois curtametraxes, porque parece que os que temos pequena podemos facer grandes cousas. As curtametraxes tamén son grandes. E a veces moito máis grandes que as longametraxes. E por iso eu creo que debemos de producir máis curtametraxes e deixarnos de facer superproduccións titánicas que acaban todas a fundir. As pequenas, ao final, o que acaban é, pois, en grandes festivais, como de Cannes, que bueno, dadevos de conta que os cadelos son os primeiros en... Son fiéis os donos, pero os primeiros en abandonar un dono fillo de puta. E por iso está moi ben ser un cabo, porque sabemos moi ben con quen irnos e con quen non. Así que, pues, moitas gracias. Espero que o que salga desta estancia en Cannes o ano que ven vos guste, vos pareza interesante, e espero que algún de vos, no que ven, esté presentando curtas, ¿vale? Un curso.